éxito de participación na 20ª edición da Feira Franca. A concelleira Carme da Silva valorou positivamente esta mañá a celebración desta tradicional festa, unha xornada con gran ambiente festivo e que rematou sen incidencias significativas. Quero persoalmente felicitar a xente de Pontevedra porque temos unha sociedade que é un exemplo na participación nas actividades, na implicación no seu desenvolvemento e na forma en que sabemos despois disfrutar desas festas con tranquilidade e con alegría, con bo ambiente. Segundo informou o Goberno local, o dispositivo de seguridade, formado pola Policía Local, Bombeiros, Protección Civil e Cruz Vermella, funcionou á perfección. O dispositivo municipal non contabilizou graves incidencias, pero si rexistrou, por exemplo, 14 lipotimias, 14 cortes e feridas, 2 hemorraxias, 5 contusións, unha intoxicación e unha agresión. Ademais, houbo 8 traslados a centros sanitarios e 3 menores extraviados. Con este balance, o Concello asegura que fará un análise exhaustivo de todo o acontecido para poder mellorar nos vindeiros anos. Sí que hai tamén demanda de máis baños na Feira Franca, estudará como colocalos porque non é fácil. Iso xa dixen outra vez, non é fácil nin nesas festas, nin en ningunha festa como poden ser as da Peregrina, na que hai tantísima xente, ubicar eses servizos. Entón, a todo eso o estudaremos co obxectivo de que cada ano as festas sexan mellores e que a valoración do ano que ven poda ser mellor que a deste. Co obxectivo de mellorar e de ampliar a programación, Carme da Silva anunciou tamén esta mañá que dende o Concello están xa a traballar nas festas do ano que ven. Estamos traballando xa en ideas para ampliar a programación da Feira Franca, como xa dixen o sábado, unha vez recuperada totalmente a Ponte do Burgo, que é o símbolo da nosa cidade, a Ponte do Burgo xa estará en condicións, ela e o entorno, de incorporarse con máis forza a programación da Feira Franca do ano que ven. Creo que vai ser un salto moi importante poder ter todo ese espazo recuperado e incorporado na Feira Franca, porque ademais é que ten relación directa coa propia festa. Ao longo de todo o verán son moitos os hostaleiros que conseguen incluso triplicar a súa facturación. Por iso, coa intención de coñecer a verdadeira repercusión que estas festas teñen tanto no comercio como na hostalería local, a DIL nacionalista asegurou hoxe que o Concello fará un estudo próximamente do retorno económico que xeran estas actividades.